Que tal, como están? Moi boas noites, sexan benvidos un xoves máis a este foro da actualidade, un foro no que hoxe queremos ter a vista posta nese 8 de marzo, nese Día Internacional da Muller. Hoxe imos a centrarnos no papel da muller no mundo da ciencia, na muller científica. Para isto, xa estamos na compañía de Carlos Andrés González Paz, investigador do Instituto de Estudos Galegos Padre Sarmiento. Carlos Andrés, moi boas noites. Boas noites. Grazas por acompañarnos. Tamén está nesta mesa Puri Covelo Abeleira, técnica do Instituto de Investigacións Agrobiolóxicas de Galicia. Hola. Puri, moi boas noites. Hola. Grazas por estar connosco. E tamén estamos na compañía de Conchi Sánchez Fernández, científica do Instituto de Investigacións Agrobiolóxicas de Galicia. Conchi, moi boas noites. Hola. Bueno, moitísimas grazas pola vosa compañía. Primeiro termo, para entrar un poquinho en materia, contádeme, cal é o papel real no mundo da ciencia da muller e cal é esa evolución, no, da muller científica nos últimos anos? Quen se lanza? Temos aquí a dúas mulleres científicas tamén. Pois eu creo que duro e bastante oculto, hasta bastante avanzado o século pasado. Por sorte, pois, eso, cada vez as cousas son máis fáciles e chegaremos ao mesmo sitio, pero bueno, a línea de saída foi bastante máis atrás. Tardamos moito tempo. Conchi, estamos de acordo nisto, non? A muller no mundo da ciencia tardou moito tempo en sair a luz, quizáis. Por suposto. E no seu momento imagino que habería moitas que lles custaría moito tamén sair a luz, non? Por supuesto, eu creo que todo, cambiou por sorte, no, pues, digamos que a finales do século pasado e en este século pues as cousas van cambiando e bueno, yo que decías, o que ten que aportar a muller, pues é moito, o moito igual que os homes, pero sí que hubo un retraso e que aínda a pesares de digamos as inconveniencias e os problemas que tuvo a muller para acceder, digamos, a entrar no mundo científico e no mundo laboral en general, pois bueno, creo que se foi demostrando a súa capacidade luchadora e hai un montón de mulleres moi relevantes e que deixaron pois un sello moi ben posto na historia, no oído das ciencias. Carlos, centrado a súa investigación, por así decirlo, no mundo da muller galega, temos que decir. Como foi esa evolución nos seus tempos de estudo, dende o século XIX ata a actualidade? Como foi evolucionando esa muller no mundo da ciencia na nosa comunidade? A verdade é que habería que distinguir entre o mundo académico regrado e o mundo ordinario, normal, cotián, da vida cotiá. As mulleres e a ciencia estiveron presente ao longo dos séculos na historia de Galicia. Todos se coñecen a través das fontes, coñecemos as menciñeiras, coñecemos as compoñedoras, coñecemos as sabias, coñecemos que tiñan coñecementos prácticos adquiridos moitas veces de outras mulleres de xeracións atrás, das súas avós, das súas nais, que eran coñecementos que ían de xeración en xeración a través dunha liña matrilineal, por así, dunha liña matrilineal, e que tiñan coñecementos, como digo, veterinaria, de medicina, coñecían as plantas de botánica, que coñecían, que tiñan outro tipo de coñecementos, non? Entón, eso sempre estivo na sociedade, na vida diaria. As mulleres e as ciencias desa forma estiveron presentes en Galicia dende a Idade Media, polo menos. Outra cousa é o acceso ao mundo académico regrado. As portas da universidade, por así dicirlo, da ensinanza superior estiveron fechadas ata as primeiras décadas do século XX. As mulleres tiñan acceso a un determinado tipo de educación que se consideraba socialmente aceptable para as mulleres, unha educación básica, por así decirlo, e despois había outro tipo de educación que estaría a un término medio entre a básica e a superior, que era a que daba acceso a determinadas profesións que se aceptaban para as mulleres. Por exemplo, as mestras, as escolas normales e superiores de formación de mestras destinadas a crear, a formar mestras que debían formar nenas, non nenos. Hai que aclaralo. As mulleres ían a determinadas escolas normales e superiores de formación de mestras para ser ensinantes de nenas, non de nenos. Seguimos falando, e logo continuaremos falando con Carlos deste interesante tema, pero eu quería preguntarlle a Puri ou a Conchi por esas mulleres científicas que marcaron un fito no campo das ciencias experimentais e nas ciencias exactas. Pois moitísimas. Un problema, eu creo que é un problema grande a veces é que, claro, nos libros de texto aparecen sempre os mesmos exemplos. Entonces, todos os nenos saben que Marie Curie foi unha científica moi importante que descubriu o radio, pero claro,
moitas non aparecen prácticamente, co cal representan un modelo a seguir, pero que non se coñece. Pois Bárbara McClintock foi unha señora que descubriu unos xenes saltaríns que pasaban de un lado a outro, que deronlle o Nobel con 81 anos, e ela era unha xenética boísima que nunca puido exercer, que tiña unha cátedra de economía doméstica en unha universidade americana. Ou calquera, bueno, temos aquí unha lista enorme, pois Cori foi unha muller que, gracias ao seu marido, que sabía que ela valía moito máis que el, pois conseguiu avanzar nos estudios de medicina, tivo tamén outro premio Nobel, acompañada do seu marido. Ou a muller que descubriu o primeiro cráneo de un simio en África, que foi Meriliki. Ou moitísimas, que se Rita Levi Montalcini, que descubriu os factores de crecemento e tamén tivo o Nobel de Medicina. Hai moitas mulleres. A nivel de España, pois Margarita Salas, que descubriu a TAC polimerasa, que é imprescindible para a biología molecular hoxe en día. O María Blasco, que traballa, é unha rapaza bastante nova que traballa en envejecimiento celular, e tamén é moi importante no Centro de Estudios Oncolóxicos. E logo, en Galicia, temos moitísimas. No noso centro temos a Tarsi Carballas, que é unha autoridade en bioquímica de suelos, en suelos queimados. Pois Ana Viéitez, que acaba de xubilarse agora en cultivo in vitro desde hai moitos anos. Ou, bueno, moitas galegas. Non, tiñamos unha lista enorme. Engadimos a toda esta lista un poquinho ese papel da muller, non? Pois eu creo que a muller sobresaleu, polo menos fíxose máis notoria o que decíamos antes, a partir de nos últimos séculos. E, por exemplo, de todas as persoas que foron relevantes na historia, e digo na historia mundial, é dicir, hubo unha serie de mulleres que, incluso con uns aportes moi importantes na súa carreira científica, pois estou pensando en Lisa Maynard, que traballou no campo da radioactividade e da fisión nuclear, Jocelyn Bell, que tamén foi a primeira que descubriu a radioseñal do pulsar, ou mismo Rosalind Franklin. Foron sumamente importantes os seus descubrimentos, sin embargo, non foron merecedoras do premio Nobel. E o premio Nobel o levaron, pois, personas que se aproveitaron, entre comillas, digamos, das súas investigacións, pois polo mundo no que estaban, é dicir, pola época, digamos, a sociedade machista, ou que non estaba a muller tan incorporada. Penso que no curso da historia todo eso vai cambiando. Se nos remitimos o número falo de mulleres con premios Nobel nas áreas das ciencias, xa non me remito a literatura ou tal. Se ao longo da historia dos Nobel teño computado como 18 mulleres Nobel, solo 7 foron nos 75 primeiros anos do século pasado. Sin embargo, no que levamos deste século houbo 6. Quero decir que, por suerte, eu tendo a ser positiva e ver que esa integración é total e é real, é dicir, que somos capaces de que nos reconozcan e de nos tamén aportar moitísimo. Carlos, pola súa banda, no oído de Galicia, que mulleres destacaría vostedes, científicas, ao longo da historia? Eu destacaría, entrando no que sería a rama das ciencias sociais, nas humanidades, das ciencias humanas ou das humanidades, dende o século XIX, por mencionar nomes que podan soar máis aos nosos televidentes, podría ser Emilia Pardo Bazán, a gran coñecedora do mundo da historia da literatura, da teoría da literatura e das influencias, a gran importadora de influencias do que se estaba evoluindo, o que se estaba evolucionando do acceso das mulleres á educación superior dende Francia ata Rusia no seu tempo. Concepción Arenal, todos coñecemos o mito de Concepción Arenal, que para formarse en ciencias xurídicas foi unha gran científica no ámbito das ciencias sociais, concretamente das ciencias xurídicas, se vestía de home para poder acudir ás aulas á universidade. Pero estou falando de mulleres non tan coñecidas como Carmen López Cortón, coruñesa, ou Concepción Saiz Otero, que foron dúas revolucionarias na integración dos novos paradigmas da pedagogía e da ensinanza en Galicia. Son mulleres que están
formándose, que están formando na institución libre de enseñanza, na Junta de Ampliación de Estudios entre finais do século XIX e principios do século XX. Por tanto, eu destacaría quizás eses 4 nomes como mulleres enlleiras nese camiño certamente moi tortuoso do acceso da muller ao mundo da educación superior e a través da educación superior ao mundo da ciencia. A muller custoulle moito traballo chegar ao punto no que estamos. Eu pregunto que dá todavía moito camiño por andar e dicir, a día de hoxe a muller no mundo da ciencia continúa topando algunha que outra traba ou xa temos o camiño libre? A ver, eu podo falar a nivel personal e o que penso que está ocurrindo. Sí. É dicir, eu creo que por suerte, é dicir, a nivel institucional e a nivel oficial, eu creo que a muller hoxe ten as mesmas posibilidades. Quero decir que, bueno, pues tanto para acceder, non creo que haya unha discriminación por sexo hoxe en día. Posiblemente, pues eso, nos últimos tempos e desde pues a última metade do século pasado. E de feito, bueno, pues vemos que o número de personas de mulleres que van á universidade pode ser similar e creo que tamén no campo das ciencias. Que pode haber trabas, efectivamente, pero que son como intrínsecas ou que depende das prioridades. Nesto podemos falar, pois a maternidade é un condicionante, por exemplo, é dicir, que o mellor retrasa un pouco a vida profesional, pero tamén conozco moitas profesionales e científicas con fillos que, bueno, pues compiten pola súa valía, quero dicir que siguen traballando que o mellor requieren un poquinho máis de esforzo, pois posiblemente. E aí é un pouco pues, o equilibrio entre a prioridade momentánea, por decirlo de alguma maneira. Entonces, a ese nivel, trabas externas, creo que non, que son as propias que nos podemos poñer pola sociedade, polo noso carácter e porque, pues eso, pues pola familia, no, pero que son circunstancias, eu creo, máis personales e individuales. Puri, que opinas? Hai trabas, non hai trabas? Como está ese camiño no papel da muller científica? Eu creo que cada vez hai menos, pero bueno, se van superando pouco a pouco, porque o ano pasado, despois de 20 moitísimos anos, a Real Academia Galega por fin meteu a 2 novas mulleres. Hubo hai moitos anos, nos anos 70, unha muller que logo se tivo que trasladar, co cal desapareceu e nunca máis volveu a haber ningunha muller representante, cando hai moitísimas que valen moitísimo. Entonces, hasta o ano pasado non volveu a haber ningunha muller que estivera representando as científicas galegas. E logo que di Conchi, hai problemas que poden ter tamén os homes, como son eso, pois a hora de decidir si ter fillos, si non ter fillos, si de intentar compaxinar as dúas cousas, si demorar. É unha carreira moi sacrificada, de moito tempo e moi competitiva. Entonces, hai que valorar, pois eso, si compensa demoralo e ter fillos ou non telos, ou depende moito da elección personal. Carlos, vostede, home, como ve ese papel da muller no mundo da ciencia a día de hoxe? A mí gustaría puntualizar un dato sobre a Real Academia Galega. A Real Academia Galega estableceu no ano 1905 e no ano 1906 a Real Academia nomeou non académicas numerarias, senón sí, pero no ámbito de introducir as mulleres nas academias, no mundo da academia, nomeou 15 académicas correspondentes. De las grandes historiadoras da literatura, por exemplo, como Carolina Miqueles de Vasconcelos, o sea, mulleres importantes no ámbito das ciencias sociais e humanas a comezos de século. Eso comparámoslo co feito de que hoxe, canto máis vamos subindo, ascendendo nas institucións de educación superior, nos organismos públicos de investigación, nas academias, o papel da muller sigue estando restringido, polo menos cuantitativamente e cualitativamente, porque non coñezo ninguna muller que seña presidenta de Real Academia por lo tanto, sí que entendo que siga habendo unha traba para acceder aos postos, non sei se decisivos, ou si socialmente máis que obteñen máis reflexo no ámbito da sociedade actual. Entón, non sei se é que levamos moi pouco tempo de acceso das mulleres, e, por tanto, pero non sei se, aparte dese pouco tempo, hai algún problema para subir no escalón ou no escalafón. Non o sei.
Puri, que opinamos? Hai problemas para subir ese creo escalón que- o que facía referencia a Carlos? Eu creo que é o que di el, canto máis subes no escalafón, menos mulleres hai que manden. Hai moitísimas rapazas nas facultades en este momento, bueno, en bioloxía hai moitísimas máis que cando estudiei eu, e eso, a medida que vai pasando o tempo, cada vez van quedando menos, e nos postos de arriba de todo o que di Carlos, hai menos xente que mande. O que confío é que en algún momento mandará algunha, e entonces empezarán a subir máis, porque si é verdad que todas as institucións teñen como unha inercia a seguir, e moitas todavía necesitan un rodaxe para empezar a valorar o que teñen. Conchi, cal é a túa, pois, por así decirlo, percepción ao respecto, a túa opinión? Eu penso que, tal como está evolucionando, que chegará un momento que non tardará moito en que o que máis se valora Non é... eras en tempo tamén, non? Sí, que o que máis se valora eu creo que é a calidad e a capacidade, e o mellor, pues, tamén hai mulleres, igual que homes, que o mellor non lles gusta estar en postos directivos, pero eso non ten nada que ver ca valía e ca capacidade, digamos, de aportar cousas á sociedade e de levar a cabo unha carreira científica. É dicir, unha cousa son, pues, postos directivos, bueno, non é unha cousa, todo vai correlacionado, pero penso que tamén, con relación ao que te comentabas de as mulleres que se están incorporando ou que agora na Academia Galega das Ciencias, pois hai que pensar, o ano pasado se incorporaron dúas e este ano está previsto, pois creo que outras dúas, algo insólito vamos, no que era a Academia. Entonces, bueno, é un pequeno reflejo, pero creo que está realmente sendo un indicador positivo de que as cousas están cambiando bastante, é un xeito que todos queremos. Imos polo bo camiño, Carlos. Cualitativamente a evolución é moi significativa, pero a min vénseme a cabeza na ilustración galega. O padre Feijóo escribeu un traballo que foi tremendamente criticado na súa época, que se chamaba A defensa das mulleres, onde reclamaba o acceso á exclaustración das mulleres do ámbito doméstico. Hai que sacar as mulleres que valen do ámbito doméstico, onde están encerradas e mal aproveitadas, e debemos sacala ao ámbito do público, do coñecemento. Isto estamos falando de comezos do século XVIII. A mediados do século XIX, Filomena Dato Muruais, que é unha escritora moi importante de Ourense, publica A defensa das mulleres, de novo, onde incide no mesmo tema. Un século despois é volver, é de novo necesario que alguén diga: as mulleres valen moito, non se está formando as mulleres, hai que abrir as portas das institucións de ensinanza ás mulleres para aproveitar toda a súa valía. E isto, a finais do século XIX, volvese a sacar, e non precisamente por mulleres, sino que hai todo un movimento intelectual de homes, aquí en Compostela, por exemplo, no Casino de Santiago, nas súas famosas veladas literarias, se chamaban, onde hai homes, como Rodríguez Seoane, onde denuncian que o mundo das academias, das universidades, están cerradas ás mulleres, e que a finais do século XIX, que era a idea era que era revolucionario, a finais do século XIX era revolucionario, iso non se podía permitir. As mulleres deberían acceder ao ensino superior, e ainda así tardaron 50 anos, desde este discurso tardaron 50 anos en permitir que a muller accedera á universidade normalmente. Por lo tanto, eu non sei se ata certo punto agora estamos repetindo discursos que se levan dicindo en Galicia 200 anos. Seguimos falando do papel da muller. Eu quería preguntarvos agora se existen realmente diferencias vocacionais entre mulleres e homes a hora de elexir escoller unha carreira científico-tecnolóxica. Puri. Bueno, eu creo que hai algunhas que son innatas, de forma de ser de cada un, e despois hai algunhas que son como heredadas do sistema educativo, que eu creo que son as que se poden cambiar. Eu creo que é imprescindible a coeducación, pero non a coeducación tendo a nenos e a nenas xuntos na mesma clase, que eso tamén, senón o feito de, por exemplo, que decía antes, utilizar como modelos a seguir a mulleres que representaron unos cambios enormes, o sea, que conseguiron unos cambios enormes na ciencia, pues na literatura, e utilizalos, darlle o seu valor á sabiduría das mulleres que investigaron e que se sacrificaron, que realmente non foron víctimas no seu momento, pero sobre todo foron loitadoras, foron mulleres que tiveron todo en contra e que conseguían facer cousas que mellor hoxe en día
non nos atreveríamos a facer, e elas o fixeron, pois vestirse de home, ou entrar en un cuartucho e descubrir cosas importantes cando tiña ao lado homes que non valían tanto e eran los importantes do sitio. E eso, utilizar os modelos e darlle a importancia que teñen. E eso, e utilizar o que saben as mulleres. Eu decía a Conchi, hai unha frase que lín que me gustou moito, que unha astrónoma entrando a dar unha charla en un aula pode cambiar moito máis a visión que hai do papel que pode ter a muller na ciencia que grandes discursos e grandes. Cambiar os libros de texto, utilizar modelos que non sean sempre eso, Marie Curie, Rosalía de Castro, hai moitísimos máis. E nombralas moitas veces. E Hipatia de Alejandría fixo cousas que non fixo Sócrates, pero Sócrates enseña en todos sitios, e ela non, porque era unha chica. Conchi, que opinas ao respecto? A ver, estou de acordo en que creo que a influencia que pode ser externa a nivel de educación, de generar vocacións, non pode ser sexista. É dicir, e a maneira, eu creo que darlle a información que hai, independientemente, lógicamente, de eso, e cada cual que elija buenamente o que quere. Que hai diferencias? Pois o mellor puntuales, pois sí as pode haber, quero dicir, que se nos basamos en estadísticas, pois posiblemente, pois antes había moitas menos xente que facía físicas, por exemplo, pero hoxe eso está cambiando totalmente, é dicir, hai un montón de mulleres que xa están, me refiro, se tomamos a vocación como a carreira que un elixe, sí, ¿no? Como, e bueno, e que posiblemente eso en algúns campos ten que cambiar, ou pode cambiar, e outro, pois, eu creo que se un ten vocación e ten apoio familiar e ten conocimiento, pois adiante e a desarrollar a súa vocación o mellor que poida. Carlos? Tradicionalmente, non nestas últimas décadas, pero tradicionalmente houve unha serie de ensinanzas que se consideraban apropiadas e propias para as mulleres. Unhas pingueiras de xeografía, unha pingueira de historia, para que a conversación das mulleres da elite fora amena nos cafés literarios. Despois un pouquiño de música, un pouquiño de francés. Había un colexio para damas, para nenas e para pupilas en Lugo que ofrecía francés para niñas. Non sei se era distinto o que se podía ofrecer para o francés que se podía ofrecer para os nenos, pero efectivamente había unha ensinanza básica específica para as mulleres. Dai puderon dar o salto avanzado ao século XIX hacia ensinanzas específicas, tamén no sentido de que iba destinada para un público feminino. Por lo tanto, as mestras que iban a ensinar a nenas formábanse en centros superiores, entre aspas, específicas para elas, escolas normales e escolas superiores. Aquí en Santiago había unha escola normal, igual que en Coruña, igual que en Pontevedra ou Ourense, para a formación destas mestras. Pero despois o ámbito do ensino superior, independentemente da rama do saber que fora, estaban fechadas para as mulleres, como digo, hasta os anos 30 aquí en Galicia. Por lo tanto, foi un traballo ímprobo, foi un traballo onde as mulleres loitaron moito, e xustamente esa loita conseguiu vencer moitísimas barreiras e levar a que hoxe, por exemplo, podamos falar de mulleres e ciencia en Galicia, neste caso en Galicia ou en España, incluso con feitos senlleiros. Outro día había unha reunión do director da Real Academia da Lengua, Darío Villanueva, ca directora da Real Academia de Historia, Carmen Iglesias, que é a primeira muller que chega a dirixir unha academia desa natureza. Estamos xa fora de tempo, 10 segundos para pechar esta tertulia. Con que mensaxe vos gustaría pechala, Puri? Pois eu, como son nai de unha nena, o que creo é que hai que enseñarles a que teñen que facer o que elas queiran e que non se den por vencidas. Por a tua banda, Conchi? Tamén que busquen o seu camiño e que non desistan. Carlos? Na mesma liña, que todo é posible. Con estas bonitas mensaxes quedamos. Moitísimas grazas por estar con nós, un auténtico placer. Moi boas noites aos tres. Gracias. Gracias tamén a todos vostedes pola súa compañía. Continúen disfrutando da noite e lembren que nos voltamos o vindeiro xoves con máis temas de actualidade neste foro. Sexan felices. Boa noite a todos.
Que tal, como está? Moi boas noites, sexan benvidos un xoves máis a este foro da actualidade, un foro no que hoxe queremos ter a vista posta nese 8 de marzo, nese Día Internacional da Muller. Hoxe imos a centrarnos no papel da muller no mundo da ciencia, na muller científica. Para isto, xa estamos na compañía de Carlos Andrés González Paz, investigador do Instituto de Estudos Galegos Padre Sarmiento. Carlos Andrés, moi boas noites. Boas noites. Grazas por acompañarnos. Tamén está nesta mesa Puri Covelo Abeleira, técnica do Instituto de Investigacións Agrobiolóxicas de Galicia. Hola. Puri, moi boas noites. Hola. Grazas por estar connosco. E tamén estamos na compañía de Conchi Sánchez Fernández, científica do Instituto de Investigacións Agrobiolóxicas de Galicia. Conchi, moi boas noites. Hola. Bueno, moitísimas grazas pola vosa compañía. Primeiro termo, para entrar un poquinho en materia, contádeme, cal é o papel real no mundo da ciencia da muller e cal é esa evolución, no, da muller científica nos últimos anos? Quen se lanza? Temos aquí a dúas mulleres científicas tamén. Pois eu creo que duro e bastante oculto, hasta bastante avanzado o século pasado. Por sorte, pois, eso, cada vez as cousas son máis fáciles e chegaremos ao mesmo sitio, pero bueno, a línea de saída foi bastante máis atrás. Tardamos moito tempo. Conchi, estamos de acordo nisto, non? Unha muller no mundo da ciencia tardou moito tempo en sair a luz, quizáis. Por suposto. E no seu momento imagino que habería moitas que lles gustaría moito tamén sair a luz, non? Por supuesto, eu creo que todo, a ver, cambiou por sorte, no, pues, digamos que a finales do século pasado e en este século pues as cousas van cambiando e bueno, yo que decías o que ten que aportar a muller, pues é moito, o moito igual que os homes, pero sí que hubo un retraso e que aínda a pesares de digamos as inconveniencias e os problemas que tuvo a muller para acceder, digamos, a entrar no mundo científico e no mundo laboral en general, pois bueno, creo que se foi demostrando a súa capacidade luchadora e hai un montón de mulleres moi relevantes e que deixaron pois un sello moi ben posto na historia, no oído das ciencias. Carlos, centrado a súa investigación, por así decirlo, no mundo da muller galega, temos que decir. Como foi esa evolución nos seus tempos de estudo, dende o século XIX ata a actualidade? Como foi evolucionando esa muller no mundo da ciencia na nosa comunidade? A verdade é que habería que distinguir entre o mundo académico regrado e o mundo ordinario, normal, cotián, da vida cotiá. As mulleres e a ciencia estiveron presente ao longo dos séculos na historia de Galicia. Todos se coñecen a través das fontes, coñecemos as menciñeiras, coñecemos as compoñedoras, coñecemos as sabias, coñecemos que tiñan coñecementos prácticos adquiridos moitas veces de outras mulleres de xeracións atrás, das súas avós, das súas nais, que eran coñecementos que ían de xeración en xeración a través dunha liña matrilineal, por así, dunha liña matrilineal, e que tiñan coñecementos, como digo, veterinaria, de medicina, coñecían as plantas de botánica, que coñecían, que tiñan outro tipo de coñecementos, non? Eso sempre estivo na sociedade, na vida diaria. As mulleres e as ciencias desa forma estiveron presentes en Galicia dende a Idade Media, polo menos. Outra cousa é o acceso ao mundo académico regrado. As portas da universidade, por así dicirlo, da ensinanza superior estiveron fechadas ata as primeiras décadas do século XX. As mulleres tiñan acceso a un determinado tipo de educación que se consideraba socialmente aceptable para as mulleres, unha educación básica, por así dicilo, e despois había outro tipo de educación que estaría a un término medio entre a básica e a superior, que era a que daba acceso a determinadas profesións que se aceptaban para as mulleres. Por exemplo, as mestras, as escolas normales e superiores de formación de mestras destinadas a crear, a formar mestras que debían formar nenas, non nenos. Hai que aclaralo. As mulleres ían a determinadas escolas normales e superiores de formación de mestras para ser ensinantes de nenas, non de nenos. Seguimos falando, e logo continuaremos falando con Carlos deste interesante tema, pero eu quería preguntarlle a Puri ou a Conchi por esas mulleres científicas que marcaron un fito no campo das ciencias experimentais e nas ciencias exactas. Pois moitísimas. Un problema, eu creo que un problema grande a veces é que, claro, nos libros de texto aparecen sempre os mesmos exemplos. Entonces, todos os nenos saben que Marie Curie foi unha científica moi importante que descubriu o radio, pero claro,
moitas non aparecen prácticamente, co cal representan un modelo a seguir, pero que non se coñece. Pois Bárbara McClintock foi unha señora que descubriu unos xenes saltaríns que pasaban de un lado a outro, que deronlle o Nobel con 81 anos, e ela era unha xenética boísima que nunca puido exercer, que tiña unha cátedra de economía doméstica en unha universidade americana. Ou calquera, bueno, temos aquí unha lista enorme, pois Cori foi unha muller que, gracias ao seu marido, que sabía que ela valía moito máis que el, pois conseguiu avanzar nos estudios de medicina, tivo tamén outro premio Nobel, acompañada do seu marido, ou a muller que descubriu o primeiro cráneo de un simio en África, que foi Mary Leakey, ou moitísimas, que se Rita Levi Montalcini, que descubriu os factores de crecemento e tamén tivo o Nobel de Medicina. Hai moitas mulleres. A nivel de España, pois Margarita Salas, que descubriu a TAC polimerasa, que é imprescindible para a bioloxía molecular hoxe en día, o María Blasco, que traballa, é unha rapaza bastante nova que traballa en envejecimento celular, e tamén é moi importante no Centro de Estudios Oncolóxicos. E logo, en Galicia, temos moitísimas. No noso centro temos a Tarsi Carballas, que é unha autoridade en bioquímica de suelos, en suelos queimados, pois Ana Viéitez, que acaba de xubilarse agora en cultivo in vitro desde hai moitos anos, ou, bueno, moitas galegas. Non, tiñamos unha lista enorme. Que engadimos a toda esta lista un poquinho ese papel da muller, non? Pois eu creo que a muller sobresaleu, polo menos fíxose máis notoria, o que decíamos antes, a partir de nos últimos séculos. E, por exemplo, de todas as persoas que foron relevantes na historia, e digo na historia mundial, é dicir, hubo unha serie de mulleres que, incluso con uns aportes moi importantes na súa carreira científica, pois estou pensando en Lisa Maynard, que traballou no campo da radioactividade e da fisión nuclear, Jocelyn Bell, que tamén foi a primeira que descubreu a radioseñal do pulsar, ou mismo Rosalind Franklin. Foron sumamente importantes os seus descubrimentos, sin embargo, non foron merecedoras do premio Nobel. E o premio Nobel o levaron, pois, personas que se aproveitaron, entre comillas, digamos, das súas investigacións, pois polo mundo no que estaban, é dicir, pola época, digamos, a sociedade machista, ou que non estaba a muller tan incorporada. Penso que no curso da historia todo eso vai cambiando. Se nos remetimos o número falo de mulleres con premios Nobel nas áreas das ciencias, vale? Xa non me remito a literatura ou tal. Se ao longo da historia dos Nobel teño computado como 18 mulleres Nobel, solo 7 foron nos 75 primeiros anos do século pasado. Sin embargo, no que levamos deste século houbo 6. Quero dicir que, por suerte, eu tendo a ser positiva e ver que esa integración é total e é real, é dicir que somos capaces de que nos reconozcan e de nos tamén aportar moitísimo. Carlos, pola súa banda, no oído de Galicia, que mulleres destacaría vostede, científicas, ao longo da historia? Eu destacaría, entrando no que sería a rama das ciencias sociais, das humanidades, das ciencias humanas ou das humanidades, dende o século XIX, por mencionar nomes que podan soar máis aos nosos televidentes, podría ser Emilia Pardo Bazán, a gran coñecedora do mundo da historia da literatura, da teoría da literatura e das influencias, a gran importadora de influencias do que se estaba evoluindo, o que se estaba evolucionando no acceso das mulleres á educación superior dende Francia ata Rusia no seu tempo. Concepción Arenal, todos coñecemos o mito de Concepción Arenal, que para formarse en ciencias xurídicas foi unha gran científica no ámbito das ciencias sociais, concretamente das ciencias xurídicas, se vestía de home para poder acudir ás aulas á universidade. Pero estou falando de mulleres non tan coñecidas como Carmen López Cortón, coruñesa, ou Concepción Saiz Otero, que foron dúas revolucionarias na integración dos novos paradigmas da pedagogía e da ensinanza en Galicia. Son mulleres que están
formándose, que están formando na institución libre de enseñanza, na Junta de Ampliación de Estudios entre finais do século XIX e principios do século XX. Por tanto, eu destacaría quizás eses 4 nomes como mulleres enlleiras nese camiño certamente moi tortuoso do acceso da muller ao mundo da educación superior e a través da educación superior ao mundo da ciencia. A muller custoulle moito traballo chegar ao punto no que estamos. Eu pregunto, queda todavía moito camiño por andar, e dicir, a día de hoxe a muller no mundo da ciencia continúa topando algunha que outra traba ou xa temos o camiño libre? A ver, eu podo falar a nivel personal e o que penso que está ocurrindo. Sí. É dicir, eu creo que por sorte, é dicir, a nivel institucional e a nivel oficial, eu creo que a muller hoxe ten as mesmas posibilidades. Quero decir que, bueno, pues tanto para acceder, non creo que haya unha discriminación por sexo hoxe en día. Posiblemente, pues eso, nos últimos tempos e desde pues a última metade do século pasado. E de feito, bueno, pues vemos que o número de personas de mulleres que van á universidade pode ser similar, e creo que tamén no campo das ciencias. Que pode haber trabas, efectivamente, pero que son como intrínsecas ou que depende das prioridades. Nesto podemos falar, pois a maternidade é un condicionante, por exemplo, é dicir, como yo retrasa un pouco a vida profesional, pero tamén conozco moitas profesionales e científicas con fillos que, bueno, pues compiten pola súa valía, quero decir que siguen traballando con mellor, requieren un poquinho máis de esforzo, pois posiblemente. E aí un pouco pues, o equilibrio entre a prioridade momentánea, por decirlo de alguma maneira. Entonces, a ese nivel, trabas externas, creo que non, que son as propias que nos podemos poñer pola sociedade, polo noso carácter e porque, pues eso, pues por mellor pola familia, pero que son circunstancias, eu creo, máis personales e individuales. Puri, que opinas? Hai trabas, non hai trabas? Como está ese camiño no papel da muller científica? Eu creo que cada vez hai menos, pero bueno, hasta se van superando pouco a pouco, porque o ano pasado, despois de 20 moitísimos anos, a Real Academia Galega por fin meteu a 2 novas mulleres. Hubo hai moitos anos, nos anos 70, unha muller que logo se tivo que trasladar, co cal desapareceu e nunca máis volveu a haber ningunha muller representante, cando hai moitísimas que valen moitísimo. Entonces, hasta o ano pasado non volveu a haber ningunha muller que estivera representando as científicas galegas. E logo que di Conchi, hai problemas que poden ter tamén os homes, como son eso, pois a hora de decidir si ter fillos, si non ter fillos, si de intentar compaxinar as dúas cousas, si demorar. É unha carreira moi sacrificada, de moito tempo e moi competitiva. Entonces, hai que valorar, pois eso, si compensa demoralo e ter fillos ou non telos, ou depende moito da elección personal. Carlos, vostede, home, como ve ese papel da muller no mundo da ciencia a día de hoxe? A mí gustaría puntualizar un dato sobre a Real Academia Galega. A Real Academia Galega estableceuse no ano 1905, e no ano 1906 a Real Academia nomeou non académicas numerarias, senón pero no ámbito de introducir as mulleres nas academias, no mundo da academia, nomeou 15 académicas correspondentes, delas grandes historiadores da literatura, por exemplo, como Carolina Miqueles de Vasconcelos, o sea, mulleres importantes no ámbito das ciencias sociais e humanas a comezos de século. Iso comparámolo co feito de que hoxe, canto máis vamos subindo, ascendendo nas institucións de educación superior, nos organismos públicos de investigación, nas academias, o papel da muller sigue estando restringido, polo menos cuantitativamente e cualitativamente, porque non coñezo ninguna muller que seña presidenta de Real Academia por lo tanto, sí que entendo que siga habendo unha traba para acceder aos postos, non sei se decisivos, ou si socialmente máis que obteñen máis reflexo no ámbito da sociedade actual. Entón, non sei se é que levamos moi pouco tempo de acceso das mulleres, e, por tanto, pero non sei se, aparte dese pouco tempo, hai algún problema para subir no escalón ou no escalafón. Non o sei.
Puri, que opinamos? Hai problemas para subir ese creo escalón que- ao que facía referencia a Carlos? Eu creo que é o que di el, canto máis subes no escalafón, menos mulleres hai que manden. Hai moitísimas rapazas nas facultades en este momento, bueno, en bioloxía hai moitísimas máis que cando estudiei eu, e eso, a medida que vai pasando o tempo, cada vez van quedando menos, e nos postos de arriba de todo o que di Carlos, hai menos xente que mande. O que confío é que en algún momento mandará algunha e entonces empezarán a subir máis, porque si é verdad que todas as institucións teñen como unha inercia a seguir, e moitas todavía necesitan un rodaxe para empezar a valorar o que teñen. Conchi, cal é a túa, pois, por así decirlo, percepción ao respecto, a túa opinión? Eu penso que, tal como está evolucionando, que chegará un momento e que non tardará moito en que o que máis se valora Non eras en tempo tamén, non? sí, que o que máis se valora eu creo que é a calidade e a capacidade, e o mellor, pues, tamén hai mulleres, igual que homes, que o mellor non lles gusta estar en postos directivos, pero eso non ten nada que ver ca valía e ca capacidade, digamos, de aportar cousas á sociedade e de levar a cabo unha carreira científica. É dicir, unha cousa son, pues, postos directivos, bueno, non é unha cousa, todo vai correlacionado, pero penso que tamén, con relación ao que tú comentabas de as mulleres que se están incorporando ou que agora na Academia Galega das Ciencias, pois hai que pensar, o ano pasado se incorporaron dúas e este ano está previsto, pois creo que outras dúas, algo insólito vamos, no que era a Academia. Entonces, bueno, é un pequeno reflejo, pero creo que está realmente sendo un indicador positivo de que as cousas están cambiando bastante, é un xeito que todos queremos. Imos polo bo camiño, Carlos. Cualitativamente a evolución é moi significativa, pero a min vénseme a cabeza na ilustración galega. O padre Feijóo escribeu un traballo que foi tremendamente criticado na súa época, que se chamaba A defensa das mulleres, onde reclamaba o acceso á exclaustración das mulleres do ámbito doméstico. Hai que sacar as mulleres que valen do ámbito doméstico, onde están encerradas mal aproveitadas, e debemos sacala ao ámbito do público, do coñecemento. Isto estamos falando de comezos do século XVIII. A mediados do século XIX, Filomena Dato Muruais, que é unha escritora moi importante de Ourense, publica A defensa das mulleres, de novo, onde incide no mesmo tema. Un século despois é volver, de novo necesario que alguén diga: as mulleres valen moito, non se está formando as mulleres, hai que abrir as portas das institucións de ensinanza ás mulleres para aproveitar toda a súa valía. E isto, a finais do século XIX, volvese a sacar, e non precisamente por mulleres, sino que hai todo un movimento intelectual de homes, aquí en Compostela, por exemplo, no Casino de Santiago, nas súas famosas veladas literarias, lle chamaban, onde hai homes, como Rodríguez Seoane, onde denuncian que o mundo das academias, das universidades, están cerradas ás mulleres, e que a finais do século XIX, que era a idea era que era revolucionario, a finais do século XIX era revolucionario, iso non se podía permitir. As mulleres deberían acceder ao ensino superior, e aínda así tardaron 50 anos, desde este discurso tardáronse 50 anos en permitir que a muller accederá á universidade normalmente. Por lo tanto, eu non sei se ata certo punto agora estamos repetindo discursos que se levan dicindo en Galicia 200 anos. Seguimos falando do papel da muller. Eu quería preguntarvos agora se existen realmente diferencias vocacionais entre mulleres e homes a hora de elexir escoller unha carreira científico-tecnolóxica. Puri. Bueno, eu creo que hai algunhas que son innatas, de forma de ser de cada un, e despois hai algunhas que son como heredadas do sistema educativo, que eu creo que son as que se poden cambiar. Eu creo que é imprescindible a coeducación, pero non a coeducación tendo a nenos e a nenas xuntos na mesma clase, que eso tamén, senón o feito de, por exemplo, que decía antes, utilizar como modelos a seguir a mulleres que representaron unos cambios enormes, o sea, que conseguiron unos cambios enormes na ciencia, pues na literatura, e utilizalos, darlle o seu valor á sabiduría das mulleres que investigaron e que se sacrificaron, que realmente non foron víctimas no seu momento, pero sobre todo foron loitadoras, foron mulleres que tiveron todo en contra e que conseguían facer cousas que mellor hoxe en día
non nos atreveríamos a facer, e elas o fixeron, pois vestirse de home, ou entrar en un cuartucho e descubrir cosas importantes cando tiña ao lado homes que non valían tanto e eran los importantes do sitio. E eso, utilizar os modelos e darlle a importancia que teñen. E utilizar o que saben as mulleres. Eu decía a Conchi, hai unha frase que lín que me gustou moito, que unha astrónoma entrando a dar unha charla en un aula pode cambiar moito máis a visión que hai do papel que pode ter a muller na ciencia que grandes discursos e grandes. Cambiar os libros de texto, utilizar modelos que non sean sempre eso, Marie Curie e Rosalía de Castro, hai moitísimos máis. E nombralas moitas veces. E Hipatia de Alejandría fixo cousas que non fixo Sócrates, pero Sócrates enseña en todos sitios, e ela non, porque era unha chica. Conchi, que opinas ao respecto? A ver, estou de acordo en que creo que a influencia que pode ser externa a nivel de educación de generar vocacións non pode ser sexista, é dicir, e a maneira eu creo que darlle a información que hai independientemente lógicamente de eso, e cada cual que elija buenamente o que quere. Que hai diferencias? Pois o mellor puntuales, pois sí as pode haber, quero dicir, que se nos basamos en estadísticas, pois posiblemente, pois antes había moitas menos xente que facía físicas, por exemplo, pero hoxe eso está cambiando totalmente, é dicir, hai un montón de mulleres que xa están, me refiro, se tomamos a vocación como a carreira que un elixe, sí, ¿no? Como, e bueno, e que posiblemente eso en algúns campos ten que cambiar ou pode cambiar, e outro, pois, eu creo que se un ten vocación e ten apoio familiar e ten conocimiento, pois adiante e a desarrollar a súa vocación o mellor que pueda. Carlos? Tradicionalmente, non nestas últimas décadas, pero tradicionalmente houve unha serie de ensinanzas que se consideraban apropiadas e propias para as mulleres. Unhas pingueiras de xeografía, unha pingueira de historia, para que a conversación das mulleres da elite fora amena nos cafés literarios. Despois un pouquiño de música, un pouquiño de francés. Había un colexio para damas, para nenas e para pupilas en Lugo que ofrecía francés para niñas. Entón, non sei se era distinto o que se podía ofrecer para o francés que se podía ofrecer para os nenos, pero efectivamente había unha ensinanza básica específica para as mulleres. Dai puderon dar o salto avanzado do século XIX hacia ensinanzas específicas tamén no sentido de que iba destinada para un público feminino, por lo tanto as mestras que iban a ensinar a nenas formábanse en centros superiores, entre aspas, específicas para elas, escolas normales e escolas superiores. Aquí en Santiago había unha escola normal, igual que en Coruña, igual que en Pontevedra ou Ourense, para a formación destas mestras. Pero despois o ámbito do ensino superior, independentemente da rama do saber que fora, estaban fechadas para as mulleres, como digo, hasta os anos 30 aquí en Galicia. Por lo tanto, foi un traballo ímprobo, foi un traballo onde as mulleres loitaron moito, e xustamente esa loita conseguiu vencer moitísimas barreiras e levar a que hoxe, por exemplo, podamos falar de mulleres e ciencia en Galicia, neste caso en Galicia ou en España, incluso con feitos senlleiros. Outro día había unha reunión do director da Real Academia da Lengua, Darío Villanueva, ca directora da Real Academia de Historia, Carmen Iglesias, que é a primeira muller que chega a dirixir unha academia desa natureza. Estamos xa fora de tempo, 10 segundos para pechar esta tertulia. Con que mensaxe vos gustaría pechala, Puri? Pois eu, como son nai de unha nena, o que creo é que hai que enseñarles a que teñen que facer o que elas queiran e que non se den por vencidas. Por a tua banda, Conchi? Tamén que busquen o seu camiño e que non desistan. Carlos? Na mesma liña, que todo é posible. Con estas bonitas mensaxes quedamos. Moitísimas grazas por estar connosco, un auténtico placer. Moi boas noites aos tres. Gracias. Gracias tamén a todos vostedes pola súa compañía. Continúen disfrutando da noite e lembren que nos voltamos o vindeiro xoves con máis temas de actualidade neste foro. Se sen felices, boa noite a todos.